Machu Picchu. Por que moitos músicos teñen barba? Normalmente os músicos deixámonos barba para non parecernos a Suso de Soa, para ser un pouco diferentes que ele. Mais que unha pregunta, unha suxerencia de se poden suxerir algo diferente aos festivais que hacen a base de tortilla e empanada. Que unifiquen, que en vez de empanada de tortilla fagan empanada de tortilla e aforren. Para cando unha colaboración con Justin Bieber? Que cabrones. Quen foi? Non sei que responder. Que lle dirías aos festivais organizados ou patrocinados por Coca-Cola? Que temos que comer todos, tío. Sen Coca-Cola, como si Pepsi-Cola. Hai que vivir, senón, se traballas de camarero para hoteles NH, pois estás formando parte desa puta merda, pero é o que hai, temos que vivir, ou cambiamos o sistema completo ou temos que rexirnos polas reglas que hai ahora mismo, é así. Tes sido a putas últimamente? Non, nin últimamente nin nunca, é unha afición que nunca tiven. Unha solución para a crise económica, que nos dé unha solución. Non penso que haxa unha resposta. Pero bueno, o que faría sería quitarlle os cartos a quen os está acumulando e darllos a quen non ten. Nada máis, teoría Robin Hood. Eu faríalle unha pregunta global, a ver se sabe por que os 24 horas teñen fechadura nas portas. Unha pregunta así un pouco difícil de contestar. Non sei, será para que os enamorados vayan a comprar candados. Non sei, agora como está tan de moda os piercings, o mellor. É verdad que a xente que non se levanta empalmado suele pa mixar. Pero efectivamente, cando mergo polas mañás, ergo empalmado porque teño ganas de mexar. E esa é unha afirmación de vitalismo absoluto. Como decía Mercedes Sosa, doulle grazas á vida por erguerme empalmado e poder mexar con liberdade, con alegría e con un chorro ben mesto, ben quentiño e ben espeso, que nunca nos falten esas mesadelas mañanceiras. Xa que tes tanta ruta e tantas viaxes, tantas emocións, contanos porque todos debemos ir, polo menos emocionalmente, a Chiapas, México e seguir sendo zapatistas. Por esa idea que teñen de que sí é posible, e que realmente non deixan o seu destino, as súas vidas en mans de ninguén, sino que toman as riendas do seu propio destino, da súa propia realidade. A miña pregunta para a xente que vai a ver isto é: como